nós tamén estamos aquí porque estamos en contra de todos os recortes que nos estamos facendo, sobre todo nós en educación, porque somos estudantes da Universidade de Vigo. Estamos aquí para mostrar o noso desacordo con todas as reformas, con todos os recortes, tanto en sanidade, en educación, que están a facer dende o goberno. Que tamén estamos intentando mobilizar dende a Asamblea todo o estudantado da universidade, facendo todas as semanas unha asamblea para que todo o estudantado se poda unir, poda apoiar en contra, o sea, que nos poda apoiar neste momento en contra de todos os recortes. No, eso no.